Serbia conectadas, hai mazas que usted cree, e logo hai outra xente que pide como facelo e iremos unha vez casa por casa. E contrataremos aparte para o vindeiro ano un técnico externo para ir casa por todo o concello, que se sorprenderá desde que época algunha xente non estaba conectada e se vamos descubrindo, vale, se sorprenderá. Eu direi, non o vou facer agora aquí, vale? Pero lle contestaría o próximo día cantas casas en Serbia están, que como agora vamos a facer outro tramo da obra, hai un tramo que hai que facer dende onde está o acceso á casa máis alta do lugar. Hai dúas casas. Non hai máis que dúas. E ata o cruce onde está ese corte, máis baixar a pendente dun enlace que está alta de frente noutra virarrúa, hacia a entrada da rúa. E todos os demais fun personalmente, aparte nese momento polas súas casas, dicindo como tiñan que conectarse co capataz, se conectaron todas aquelas que lle era fácil, e algunha delas todavía non fixo, lle dixen como tiña que ir a súa casa tamén, e entón lle direi como ten que facer e vamos a facer todos, o momento que sei, porque é obligatorio, unha vez que está o saneamento, facelo. E logo hai xente que mellor non quere facer. Hai que poñerlle o entronque ao pé da casa e despois falando os veciños, para que teñen que ter o entronque preto da casa ou teñen que levar os veciños hasta onde está a tubería. E bueno, sería aquí en Rosano, en casa. Eu, por a miña parte, non hai máis. Vale. Señor Moreno? Sí, mira, teñamos un rol que era cas actas plenarias, que cando se manden, cas actas, cando se manden, que non se manden, por lo menos a nós, que non se nos manden 4 folios nun folio, porque para traballar con eso é imposible. Despois, O formato. Claro, o formato, porque 4 páxinas nun folio é un pouco incómodo para traballar. Temos que abrir así para poder leer, porque senón é quedado ao revés. Non, está dando ao revés. Entón, despois, daríamos tamén que non colgasen as actas dos plenos antes de ser aprobadas, porque non son as definitivas e poderían causar erros. Despois, tamén lle rogaríamos que se nos inviten aos eventos que organiza o Concello, como pode ser o Naso Prudencio Romo, porque o seu neto, por exemplo, preguntóusenos se nos convidara a ir. Rogaríamos... Non entendo nada. Por favor, rogaríamos que nos invitasen aos actos organizados por o Concello como homenaxe ao Prudencio Romo, que o seu neto preguntónos se fueron de Prudencio Romo. Esta é unha que era boa. A ver se vou ter aquí unha sorpresa, Non, malvade de non pode. Bueno, eso non saberá o malvade. Me gustaría que non nomeara que xente que non está aquí. Ben. Bueno, pois, preguntónos se fóramos convidados e dixemos que non. Despois rogaríamos tamén que aos actos religiosos que quen quera asistir, que asista de forma persoal, pero non representando o Concello en ningún acto, xa que estamos nun estado laico e confesional. Despois tamén pediría que para librar de cargas a secretaria e como xa se leu antes tamén, que xa tiña, que se fixeran as videoactas porque así xa queda todo grabado. Non se preocupe, iso é breve. Entón, liberaríamos de traballo a secretaria municipal. Non se preocupe, a secretaria municipal de Lousame non se libra, se que sexa, non se libra nunca de traballo. Hai moito traballo e o persoal somos os que somos. Non sabe cando. A ver, porque como xa dixo Julio, entón... tamén queríamos rogarlle que a documentación do pleno que non se faga antes da comisión, porque se algún non se entrega antes da comisión, porque se hai alguna cousa que se termina con alguna emenda ou qualquer cousa, vai se mandar a documentación mal. Entón, preferiblemente, é mellor que se mande a documentación que se mande despois de que se esa comisión, porque sería máis efectivo. Despois tamén rogaríamos que cando se dé unha licencia municipal para a organización dun festexo, por exemplo, cando agora que máis será as festas de San Pequeño, que despois que acaben os festexos que quiten as bandeiras, porque vemos como as bandeiras acaban no chan, vemos que as bandeiras siguen postas un ano despois,
A ver, o plástico das bandeiras contamina. Si, ten razón, ten razón. Entón, rogaríamos de que... Ten razón, pero... Rogaríamos de que se puderan sacar despois de celebrar os festexos para non contaminar máis o que o Día Mundial do Medio Ambiente. Entón, por iso non estamos en contra das comisións de festas, non estamos en contra de nada, só que non estamos de acordo con a contaminación que se produce despois. Pode parecer unha coña, pero non... A mí non me parece unha coña. Pero porque despois acaba todo ali podrindo, bueno, tapado pola maleta, tapado, e estamos vendo en San Roquiño como ainda siguen algunhas colgadas no ano pasado e outras tiradas entre medio dos fieitos. Tamén rogaríalle a que collan a documentación dos plenos e máis a documentación das comisións de gobernos antes do mismo día, porque outro día vimos como aquí se colleu documentación ese mismo día a persoa, co cal parece que non hai interés, que só se van a levantar unha man. Entón, rogaríamos de que miren antes a documentación a todos os concelleiros de que se faga o pleno. A documentación xa teñen todos os concelleiros vía electrónica antes. Solamente que esa persoa esa semana non pudo mandarse ten razón, pero sabe, eu podería rogar yo mismo cando presentan unha cousa que non tiveron tempo a preparar. Porque para as eleccións tamén hai que a veces ser exemplarizando. Neste punto e en algún máis dos expostos anteriormente. Todos, nós. Vale, agora teño unhas preguntas. Gustaríanos saber quen leva a página do Facebook de Lousame. A página do Facebook de Lousame? Sí, do Concello de Lousame, quen a leva? Claro, vamos nós. Pero quen a leva en concreto? Un concelleiro? Pois varias persoas. Vale, porque vimos como, bueno, en campaña se utilizou de unha forma partidista, subindo a entrevista da alcaldesa, que... Como, perdón? Sí, subindo a entrevista da alcaldesa, que xa sabes a miña opinión, sí, que eu xa compartín, pero agora vemos como se sube, por exemplo, unha profesión. Pode subir unha profesión. A procesión. Vemos, pode subir o que é unha romería, pode subir, pero non as religiosos, unha cousa que é estrictamente do Concello cando estamos nun estado laico. Vamos a ver, con respecto a ese tema. As procesións, aparte de que hai as persoas que son crentes, somos crentes, vayamos a esa procesión particularmente ou de outro xeito, que cando vas como alcaldesa a tua vida privada, eu diferencio totalmente, non? Aparte disso, moita xente que vai ás procesións, na nosa, si é que somos coñecedores no noso territorio, de onde vivimos, no noso rural, sabemos quen vai a eses festexos, moita xente que ni siquiera é practicante nin crente, pero que de festa vai ao campo da festa, participa na procesión, leva incluso os santos, porque os fixo toda a vida, o fixeron na súa casa. Me contaba algún compañeiro seu, bueno, agora, eu está noutro barrio, que está pois nesta comarca, non é de Río Monte do Soño, pero cerca, que, pois, ao mellor tamén compartía absolutamente esta idea. Como vamos a decirle a esa? E se esa xente desa comisión de festas pois nos mandanos imaxes e quere que saiamos, que as poñamos como un festexo do Concello importante para que a xente acuda ese día a participar nese acto ao salir pois en procesión que consideran como unha parte das festas que organizan e se esmeran en facelo, eu xa sei que non é compartido por todos, pero non nos parece solamente un acto religioso, sino moito máis que eso. A nos entender un acto religioso, sí. Por exemplo, podes ir a San Roquiño e a festa o Concello desde a súa página de Facebook pode subir algo, pero non ten que subir precisamente a procesión, vendo como sai os santos en procesión, nada máis. Bueno, pues nada, non recollemos eso na acta de que vostede non quere que se suba ao Facebook, eso despois analizarémoslo e tomaremos a decisión que corresponda. Tamén queríamos saber se vai cumplir as súas promesas electorales de ano tras ano, que fai, por exemplo, aos veciños de San Manjoso, que vostede cumpleu, dixo que ia facer varias cousas, por poñer un exemplo, que no edificio vai cumplir vostede desde que se marche, desde que me marche? Sí, porque vostede dixo que non se volvería a presentar máis as promesas electorales. As miñas decisións futuras as analizarei no momento que sucedan e as comentarei con que nos teña que comentar, e como vostede tamén, se está aquí nese momento, pero xa non é o momento. O mellor fíxese incluso antes, eu que sei, a vida xa sabe como é.
Pero non, eu Ben, refiero que quere... como usted dixo en campaña, que vai presentar, si vai Pero cumplir, que queren dos veciños de Zaragoza? pois queren que onde está a fondo que se faga un lavadero, demandaronlle tamén que se lle abriera unha Que pista. vostede sabe onde está a fonte? Sí, estuven ali cos vecinos. Eu tamén. Ana, falamos deso un día con un plano diante. Estuven ali cos Eu vecinos. fixen a proposta tamén, pero é que a xente se hai que coñecer as cousas. A veces non se coñecen os límites do Concello, e vai unha que confúndese con Noia, hai que coñecer a situación de cada sitio. En Zaragoza hai peticións que hai que realizar, e logo hai, e xa houve outras que se fixeron en Zaragoza, e logo hai outras que hai que facer compartidas e antes hai que facer unha xestión. O mellor, a xente que o comenta, que tamén me comentou a mí, descoñece esa parte, outras non porque se me dicen. Tedes algo facer neste mandato os inventarios de bens semanais, patrimoniais, mobles e inmobles Sí, do sí, SAP? que xa están entregados no Concello antes das eleccións, o que pasa é que vai canalizar os procesos polo técnico de aquí e traerlos e facer todo o trámite que corresponde. Está encargado eso, está encargado unha auditoría enerxética, están xa, e temos tanto digitalmente como os planos, pero agora falta que non seamos capaces de facer a parte do SAF, a parte de quitar o mantemento eléctrico que toca agora tamén, a parte de outros moitos expedientes que están en marcha, pois tamén ser capaces de quitar eso. Vale, fai uns días saiu vostede na prensa dicindo que faltou un mobiliario público. Sí, Sabe algo ao respecto de que si xa home, se porque a secreta non veo, a autónoma tampouco, e a única opción é colocar cámaras que terei que mirar a situación, se me permite colocarla no exterior ali, pero sería interesante saber quen se levou a mesa, quen arranca cosas, o mobiliario urbano, e outras cousas. Cando se acaban as festas, pois vai tumbando os sinais, que non vai pasando. A mí me gustaría moitísimo, se me pode botar unha man eso, me encantaría saber quen son esas persoas. Quen deposita continuamente lixo en puntos inadecuados, e o quitas hoxe, mañán volve a estar, e quitas hoxe, mañán volve a estar, cando que recollemos porta a porta os Sí, pero non é un ataque hacia vostede. Non, eu non estou defendendo como un ataque, estou repartiendo compartindo con vostede. Non temos ni idea, o sea, unha mesa que aparece instalada a piscina, que aparece arrancada, hoxe está, e mañá non está, pois imagínese. Un parque infantil que se fai e quedan, todavía quedan cousas por facer ali, pero que quitar a estrutura de metálica que até se poñer unha rede, pero que están os dous bancos e un desaparece esa mesma noite, pois alguén o veu e, a ver, é apropiarse do vacío. E o que é público é que é máis grave que o que o pede unha persoa, de un veciño, é que é algo que pertence a todos os veciños, que pagan impostos porque iso hai que renovarlo cando alguén o leva para a súa casa. E despois arrancar vallas para meter como combustible para asar. O sea, se ti faz unhas barandas novas, todas de madeira, pois ven alguén e di, bueno, arrancar para asar, pois é algo, e non vamos a seguir dicindo, porque o chamamento que fixen ese día, volvería a repetir aquí, non me acordo exactamente o que dixen, pero como é o que penso, o sigo dicindo, que temos que ser un concello exemplar. O somos en moitas cousas, e niso tamén temos que ser. E se vemos alguén que fai ese tipo de actos, hai que denuncialo. E denuncialo dar constancia dele, ninguén vai a saber que denunciou, pero saber, polo menos para facer o seguimento a ese tipo de persoas, porque se gastan recursos que irían para outras cousas. E iso sucede a miúdo, Vale, agora tiñamos unha demanda dos vecinos de Cruído que se mandou retirar os vecinos cando levantou un cierre novo, cando se retira, e despois un veciño xusto do lado, Aquí non entendí. un veciño mandou-se retirar o muro cando reconstruiu de novo, mandou-se retirar. Agora veuse como outro veciño, fai menos dun ano, fixe un cierre, mas fixe un caseto, e non seguiu a liña. Queríamos saber se esa obra tiña licencia municipal. Creo recordar, e que non me acordo ben do nome do señor, pero creo que é Francisco Bello. Entón non sigue a liña, nin sigue nada. Queríamos saber se esa obra tiña licencia municipal, se foi legal o porque se un veciño se manda a retirar, porque outro cando vai
un muro novo non se siga aliñando. Durante a campaña dícesenos que se iban a sentar empresas no chan industrial. Queríamos saber como iba a sentar. Perdón. Que se iban a Non, sentar. o que se dixo, e non se pode dicir o que non se dixo, é que había empresas interesadas que manifestaran aquí o seu interese, unha delas unhas pequenas e outra pois non tan pequena, para instalarse en Lousame, vale? E o que se dixo, que se iba a empezar a traballar no primeiro momento é intentar desenrolar chan industrial. Non se dixo outra cousa máis que eso, e se sigue dicindo mesmo agora mesmo. Bueno, nós non entendemos eso. Pois o de donde o dixen, tráeme a grabación, porque eu sei o que dixen, e vamos aparte revisar. o saben todos os países, porque é que eu trasladei a todas as persoas, a todos os sitios onde fui, e foron moitas, Vai vostede neste senso a facer algo para que saia adiante o plano industrial? Porque sabemos que hai chan industrial que está debuxado no planeamento urbanístico. Vostede coñece cal é o procedimento para ese tipo de instalacións? Se quere un día, Hai un traemos un procedimento que técnico, habrá que sí. seguir. Claro, pero vostede non sabe nin o tempo que leva, nin os trámites. Porque iso non é algo que eu podo decir. Vostede iniciou os traballos para... Sí. Vostede foi a... Sí. E cantos chan industrial? Temos chan industrial en dúas ubicacións diferentes. Vale, e que normativa hai en cada un dos sitios? E está incluído unha deses chans industriais con unha puntuación bastante alta dentro do chan industrial de Galicia a desorrar, pois un deles sí, e outro non, e, bueno, ojalá estuveramos dous. Vale, e que agora mellorou a legislación en canto a iso, que se poden desarrollar menos metros que antes que se xían facendo todo global, pois tamén. Que vamos a traballar desde agora mesmo, que empezamos a traballar nese para conseguilo, sí. Que, aínda que traballes e tiñas todo vento a favor, é algo que non se consigue nun ano, o saben tamén os empresarios, nin en dous, porque levan en outros sitios traballando tempo, incluso en sitios moi cerca de capitales que conseguiron, o ano pasado, pois tiveron moita sorte, porque unha empresa importante instalou unha dependencia. Entón, que a nosa pregunta... A pregunta xa lle respondí. Que estamos traballando desde o principio neso e noutras cousas que tamén iban. Bueno, esta pregunta xa non la respondeu Silvia, fai un rato, casi toda, pero gustaría saber tamén que se vai organizar o Día de Violencia de Xénero no Concello. Yo diremos no seu momento. No seu momento, quero dicir, cando o comuniquemos, pois tamén lle pasará a concelleira, o dirá aquí, pois nunha comisión que haxa anterior a esa decisión, se dirá, non a vamos a facer antes. Tamén temos queixas de vecinos de que alguna empresa privada está utilizando maquinaria do Concello. Queríamos saber si eso é certo, si vostede sabe algo ao respecto. Empresa privada utilizando maquinaria do Concello. O trator que estuvo aí, estuvo no taller en Santiago, estuvo unha avería grande, non moi grande, pero que causaba pérdida de aceite e facía que se estropease. Estivo en Santiago e tivemos que chamar a unha empresa que fose a desbrozar a unha parroquia, pero como empresa con súa maquinaria para axudar a que estivese desbrozada en tempo e forma. Con respecto a que está utilizando maquinaria do Concello, eu mirarei, pero non coñezo eso de... A nos vecinos que dixárosenos que algunha empresa que está utilizando maquinaria do Concello, como pode ser a cisterna. A cisterna. Nós temos unha cisterna, é que a cisterna se mezcla. Informolle no próximo pleno. A cisterna que é do Concello, para que? Nós temos unha cisterna que se utiliza solamente para auga. Que en outras veces se nos acusou tamén de algo que non vou a decir aquí, porque o dixeron no lugar público, foi un asunto desa persoa e dixeron usted a demostrar. E que nos chegaron nos vecinos, por eso estamos preguntando. Vale, perfecto, pero lle contestarei cales son as maquinarias que temos toda e onde están e que non usan. Temos outra pregunta, que si se tratan a todos os empresarios que hai no Concello por un igual ou se tratan por cores políticas ou pola que empresa sea máis grande, máis pequena. Esa pregunta é unha acusación, é unha insinuación, é unha provocación. Dígame vostede, contésteme ben vostede, fago a pregunta. Insinuación, provocación, se vostede cree eso, denuncio. Si vostede cree eso, no, pero que vostede terá formación suficiente política, por eso le dirían a vostede como alcaldable a este Concello, para tamén saber o que sería onde seguir. Si eso vostede sospeita en realidade, e vostede cree eso, inmediatamente
debera de ir a onde hai que denunciar estas cousas. Por aquí se sigue o que hai que seguir, que é a lei. Cada día E logo hai contratos menores e contratos maiores. E logo hai outro tipo de historias que hai xente que pode decir, pero que tamén me gustaría que o viñera a decir esas persoas que viñeran a decirlo aquí con datos. Porque acusar, non sabe vostede as cousas que se dirán de vostede, e de min, e do outro. Pois podemos facer o seguinte, que todo o que nos digan por aí, o vamos a traer ao próximo pleno. E algunhas que sabemos que nós nos calamos. Ainda vostede falando, nomeando algún tipo de asociación, ainda non sabendo cousas, tuvemos a prudencia. Algún de nós... No, eu non vou a decir absolutamente nada, porque eu teño os meus principios propios, e non nos vou a cambiar en política, nunca, nin ningún aspecto da miña vida. Vou a seguir sempre pola mesma liña, a cada un a súa conciencia. E eu ainda sabendo esa información, vou a podo decir a vostede en privado, que xa lle dixen algunha vez, pero non... No, eu non, non minta, eu non sei para que me pide vostede, é que está vostede confundido, E aparte que eu era só o presidente desa asociación. Señor Moledo, lle pido que se eu non nomeo isto, non nomeo vostede. Vale, cada un alá, as súas cousas. Eu lle digo que non se pode facer caso a todo o que se oe, e cando len di algo, pois hai que ter cuidado. Eu nunca vou a facer ese estilo de política. Nin sabendo datos, nin tendos, non o vou a facer. Non o fixen con vostedes. E máis, estábamos diante dunha cámara e solamente fixen así. E creo que paramos. E outra... Non tiña que haber parado eu. Tiña que haber... Se eu tivera o seu estilo, o hubiera seguido. Así que eu lle dixe... Falei eu con vostede ao sair. Vale? E hai persoas que estaban con vostede que me comprenderon perfectamente. Vale? Sigamos. Cada día vemos como o acoso escolar e bullying aumenta. Ten pensado esta alcaldía facer algo en concreto cos centros de ensino? Temos un centro de ensino que se chama un solo centro de ensino, que é o CPI Cernadas de Castro. E en canto ao bullying, aparte de establecer todo o que nos demandan de formación, de charlas, nós sempre soemos colaborar, sempre, e se o fan o faremos tamén. Eles sei que están facendo traballo nese senso e que teñen actividades aí, pero se nos saben que se nos demandan actividades que teñamos que, porque sabemos que o problema existe na sociedade, van a ter a colaboración do Concello, seguro. Pero o Concello non pensa facer ninguna actividade, porque ainda... E que a actividade que fagamos sempre ten que ser consensuada con quen está aí. Nós non temos, dentro dun colexio público, tamén non temos colexios privados, dentro dun colexio público hai un organigrama, e o que non pode ir o Concello é inmiscuirse no traballador. Nós o que ofrecemos actividades e tamén lle decimos que necesitan eles, que é máis urgente. Se necesitan algo nese sentido, pois nós estamos abertos a colaborar en todo sempre, e non con este equipo, sino con todos os equipos que estiveron no colexio. Eu desde que son concelleira, porque empecé sendo concelleira de Cultura e Educación, e sendo alcaldesa, pois o mesmo, e cando este xubilada e todo, pois desde ámbitos privados e asociacionismo, pois seguirei tamén facendo o mesmo. Porque creo profundamente na educación. Eu creo que vostede é mestra, Silvia tamén foi mestra dunha academia, e sabe o acoso escolar, o bullying que hai, desde a parte educativa, moitas veces non se fai nada, e vostede sabe. Non, pero iso non é certo. Teresa, como que desde a parte educativa non se fai nada? É unha acusación gravísima. Desde a parte educativa, moitas veces non se fai e innecesario. Que rogo que le facemos? Entón, o Concello vai facer actividades sobre isto. Sempre e cando nos ese demandado por parte do centro educativo, porque é unha necesidade que eles teñen no centro educativo, van a encontrar a resposta positiva por parte da concelleira e por parte de todo o equipo de goberno. Bueno, en campaña tamén se nos dixo que se paseaban todos os días polos parques. Por exemplo, o parque que hai indo para Filigueira está todo xirado, está todo mal estado. En campaña electoral o que se dixo, e antes moitísimo de campaña electoral, pasa que vostede non estaba aquí, nin era aquí, por eso non estou nada. Espero que ahora poquinho a pouco se vai facendo con este concello. O señor Paladero, usted está máis aquí, o que ten a súa empresa aquí. Pero... con respeto, no, é porque é polo xénero. Que somos de fora, que somos de Porto. No. Vive en Moa, vive en Noia, en Vilarúa, en Sosendra, que me dá igual, pero eu coñezo este concello
Primeiro vivo en Lousame, coñezo que era este concello, cada día máis, tanto máis o coñezo. E vostede viveu en Porto Cinco Pero, tamén. vamos a ver, eu voulle facer a última advertencia en tanto este punto. Eu creo que non lle quero volver a facer porque tampouco me gusta dirigirme así ás persoas. Eu lle rogo, encarecidamente, que non faga alusión á vida privada, á familia. Non. Fixo a vostede. Non. Déxeme acabar. Das persoas que, bueno, de ninguna, pero das que están aquí sentadas, nin do grupo do PSOE, nin do grupo de goberno. Eu podo decir que vive aquí o que non coñece este concello, que non é aquí, pero eu jamás dixen onde usted vivía. Vale? Nunca o dixen. E que son de fora. Non digo eso, eu que non coñece o Lanza concello. pedras con da man. Entonces, quere que deu dato de cousas que si sucederon polo que eu sei que non coñece este concello. Non o vou a facer, digo que non é o meu estilo, pero vostede sabe que lle dixeron os veciños que se estaba confundindo hasta no límite. Que veciños ni tan eran de outro concello. Para empezar, mira como son os contos. Que sí, pero vostede trae contos. Que estaba repartindo a campaña Non era repartindo. que estaba repartindo en campaña electoral a propaganda mal. Foi o candidato de Noia, non foi este candidato. Bueno, pois mire, fixe. Pois mire se vostede como le chega o conto. Mira, o que está contando o seu... Na Ponte de San Francisco. Non foi aí. Non foi aí. Aí tamén, mire, outro sitio. Nos falamos de outro lugar. Pero resulta que sabes con que fuma repartir non é verdad. Sigue por aí, señor Anxo. Calero Ron, por iso se lle olvidou. O Ron foi a mí tamén. No, é que estamos falando dos parques. Os parques, perfectamente. Desde o inicio da legislatura pasada, decíamos que tiñamos un plan de parques infantis. E fixemos moitos parques infantis. E empezamos por cales, aqueles donde máis nenos existían. Cal eran os primeiros? Foron os primeiros, o parque do colexio público e o parque do pai. Segundos, parque de Quintais de Béxeles, porque estaba super deteriorado, con unha pendente, bueno, tiño fotos que grabei, penoso. E tamén se fixeron actuacións no local. Despois de aí se pasou e se dixo ao parque do... creo que vineron o das Cavia. Despois o de Samiñal, que foi este último, se actuou en Vilacova, non se botou o filme de causa, que bueno, que veremos tanto duro o filme, porque o que se está empezando a ver por aí, pero bueno, que son os que todo o mundo está colocando. En Camboño, no, porque esa sigue. En Camboño, porque teñen que aprobar os técnicos e os ingenieros de canto fan a certificación. Despois se fixo de Camboño, non sei se vostede o veo, e se colocou en Vilacova sin poder colocar pavimento para poder usarse, retiramos que había que estaban moi deteriorados e se colocaron unha casiña e algúns elementos, un balancín e algúns outros elementos. E o próximo, xa tamén me comprometí en que iba a facerse en San Xusto, e donde tamén aportei e falei cos veciños e xa estaba, incluso eu comentei a conselleira que está aquí e tamén o comentei. E o próximo, pois xa veremos cal é. Ese que vostede di, pois está deteriorado e hai que desmontalo. Igual que desmontamos outro columpio que había en outro lugar e o desmontamos. Hai que eliminar os elementos de xogo. Bueno, estou dicindo que... No, eso non o dixo vostede. Que vostede está o parque en condicións? Non, isto non me preguntou. Pero vostede non pode cambiar o que di. Pero que non me deixa acabar a pregunta. Sí que pregunto, dixo que en campaña electoral eu estuve visitando moitos parques infantis e que foi a Figueira e que estaba ese parque mal non, está fatal. Hai que retirar todos os elementos e logo pensaremos... Pode coller unha infección. E logo pensaremos si se fai parque ali... Eu pasei outro día por ali e non me vergonza de ver unha rapaza de uns 2 anos nese parque. Moi ben. E eu estou de acordo con vostede que hai que eliminar os elementos de ali. Eliminar os elementos de ali, non se pode actuar. Todos.